Ribeira foi un clamor contra a decisión da Comisión Europea de prohibir a pesca de fondo a máis de 400 metros en 87 zonas do Atlántico Norte. Centos de persoas chegadas de distintos puntos de Galicia acudiron á convocatoria do Consello Local de Pesca para protestar contra unha medida que consideran arbitraria e falla de rigor, ou non estar avalada por informes socioeconómicos e técnicos. A unión de toda Galicia en contra do regulamento europeo fixose evidente coa ampla representación política. Todos os grupos coinciden na necesidade de solicitar unha moratoria mentres non se resolva o recurso presentado polo Goberno Central. A pedir e a insistirlle á Comisión da Unión Europea, ao señor comisario e á directora xeral que reflexionen, que voten para atrás este regulamento de execución e que o mediten á luz dos últimos datos científicos, á luz dos informes de impacto socioeconómico. Galicia, sin os seus pescadores, sin a súa flota, non é Galicia, e, polo tanto, temos que estar, dentro do Partido Socialista de Galicia, ao carón do mundo do mar, ao carón da flota galega. Eso significa estar presionando para que os recursos se interpuxera en Madrid, como así vai a ser finalmente, tamén no frente político, para que a Comisión Europea, presidida polo Partido Popular Europeo, dé un paso atrás, empece a respetar a flota galega. E nós o que creemos é que hai que redoblar a presión para que a moratoria se poña sobre a mesa, porque está moi ben que se presenten recursos, pero de nada vale se non se paraliza a aplicación deste regulamento, porque este recurso pode tardar 2 anos en resolverse e o mellor chega demasiado tarde. A introdución dunha modificación a última hora que deixa fora 41 zonas supón unha boa nova, pero insuficiente, e evidencia a falla de rigor na elaboración deste regulamento. Que isto só lle afecta a pesca en fondos comprendidos entre os 400 e os 800 metros. Esa aclaración xa di bastante do pouco rigor que se ten utilizado para facer este regulamento, cuando a 3 días da súa entrada en vigor tuvo que haber unha clarificación das zonas ás que lle afectaba. De cualquier xeito, por o que entendín tamén, as 87 zonas das que falaba este regulamento de execución siguen estando en vigor e, polo tanto, o sector pesqueiro na noite de hoxe vai a ter xa dificultades para saber onde e como pode faenar. Durante o acto tomaron a palabra numerosos representantes de entidades pesqueiras. O presidente da Federación Galega de Confrarías fixo un chamamento á unidade para que as demandas da flota galega sexan escoitadas en Bruxelas. Desde as cofradías nos preguntamos a onde vai chegar esta situación de menosprecio polo sector pesqueiro por parte da Comunidade Europea. A onde vai chegar a deriva dos acontecementos se seguimos con esta forma de legislar. Que nadie lle quepa duda que os verdadeiros ecologistas do mar somos nós, o sector pesqueiro e marisqueiro, que queremos seguir vivindo do mar. Veciños, amigos e amigas, cando se produce unha agresión ao sector, temos que ser como temos demostrado aos galegos en moitas ocasións. Todos temos que ser un, e sobre todo temos que exigir contundentemente que se nos escoite e que se teña en conta a nosa forma de vida. Ademais de numerosos mariñeiros e profesionais que dependen directamente da actividade pesqueira, entre os manifestantes había tamén cidadáns que quixeron sumarse á protesta, posto que se trata dun problema de todos. Eu veño á manifestación porque son directa do mar, teño efectos navales e considero que non só eu, sino todo Ribeira debería estar aquí, porque dependemos todos do mar, desde o máis pequeno hasta o máis grande. Comercios de todo tipo, o sea, todos. Nos afecta a todos. Eu xa son jubilado, pero traballei moitos anos dependendo do mar, en unha fábrica. É lóxico que apoiemos un pouco ao sector. Non se pode tomar unha decisión tan agresiva sin ser paulatinamente, sin ser de forma progresiva e sin ter en conta a xente. Neste momento quedan tiradas, se isto vai adiante, quedan tiradas un montón de familias. E non só de familias, son un montón de familias, de empresas, de traballo, de moitas cousas, moitos sectores, non? Porque a flota vai a ser inviable que vaya ao mar, aquí non se oi falar de axudas á flota, queren que haxa enfrentamentos entre a flota, que é o que esperan, que haxa enfrentamentos, para que se tome algún outro tipo de medida que sí que fan falta. Eu que sí que estimo e que quixera era que todos os grupos, toda a ciudadanía, todo o sector, todos os científicos, fóramos todos a una.
porque se empezamos a dividirnos malo é. A concentración concluiu coa lectura dun manifesto a cargo dos representantes da Corporación Ribeirense sobre as negativas consecuencias desta prohibición, que se resumen no lema desta movilización: sen o mar, morremos.